A ti, que xa sabes que nos centros de traballo o sindicalismo nacionalista marca a diferenza, cun modelo combativo e autocentrado nos intereses da clase traballadora galega. A ti, que apoias unha forza propia como a CIGA frente a un sindicalismo centralista que nos fai perder dereitos. Porque a ti non fai falta explicarche que a urxencia de frearmos a ultradereita non pode ser un cheque en branco para quen continuou a recortar dereitos laborais e sociais cun disfraz progresista. Por iso, dirixímonos a ti, para que nas eleccións do vindeiro 23 de xullo votes por quen sempre estado no seu lado, por representantes da clase traballadora galega, sen complexos de ningún tipo e sen subordinacións a Madrid, por forzas políticas do noso, nacionalistas e de esquerda. Porque só así poderemos avanzar na recuperación de dereitos en un futuro digno para a nosa terra e a nosa clase. O verdadeiro voto útil. Juntos seremos fortes outra vez.